Bueno, bo día a todas e a todos e moitas grazas por asistir a este desayuno informativo no que a Deputación de Pontevedra quere facer balance dos 6 anos de goberno e falar de algunhas cuestións que creo que teñen relevancia e que a cidadanía ten que coñecer. En primeiro lugar, teño que mandarlle unha mensaxe xa así de entrada ao delegado da Xunta de Pontevedra decirlle que estou encantada de preocuparlle tanto e de que cando sabían que ia vir a dar unha rolda de prensa para facer balance das inversións da Deputación mandara onte Luis López unha nota de prensa dicindo canto vai a investir a Xunta aquí. Tamén quero decir que me sinto profundamente avergonzada do que fai a Xunta de Galicia. Creo que o caciquismo e o clientelismo non son propios de demócratas e vendo as inversións na zona da Xunta, pois sorpréndeme que la liña Estrada sumen 23.470.000 euros de inversión e que Silleda pois non teña inversións da Xunta realmente, porque entre outras cousas nin siquiera saben que Pontevea non está en Silleda, que está na Estrada. Ellos suman a Estrada. Perdón, a Silleda. Ellos suman a Silleda. Silleda realmente o único que ten é financiación de proxectos propios da Xunta, a lonxa agropecuaria e a empacadora de Sogama, planta empacadora. Esos son todas as inversións que fai a Xunta de Galicia en Silleda. De verdade. Eso por que será? Será porque o alcalde non é da mesma cor política que Feijóo e Rueda? Home, a verdad é que resulta certamente insultante esta forma de gobernar. Eu creo que ademais hai que opoñerse moi seriamente, con moito rigor. Pola contra, a Deputación de Pontevedra non entende de cores políticos cando investe, porque as administracións non investimos os recursos propios nosos de quen goberna. Carmela Silva non investe os seus propios recursos. Feijóo e Rueda non invisten os seus propios recursos. Son os recursos da xente, porque nós o que xestionamos é o público, que chega a nos a través das achegas que fai a cidadanía. Polo tanto, hai que ser moi rigurosos, serios e transparentes a hora de gobernar, non? Nós, nestes 6 anos, investimos un total de cerca de 81 millóns de euros en Deza, Tabeiros, Terra de Montes, en a Estrada, Lalín, Silleda, Vila de Cruces, Agolada, Rodeiro, Dozón e Forcarei. As partidas se adicaron a diferentes inversións. Quero comenzar polo Plan Concellos, que foi a primeira gran decisión que tomamos fai 6 anos, pasar de as inversións a dedo de Louzán a un plan con criterios obxectivos, onde todos os concellos reciben recursos a través de criterios obxectivos que están establecidos claramente nas bases. Nestes 6 anos, a través do Plan Concellos, investimos nestes concellos máis de 39 millóns de euros. Eso que significou? Que se poderán desenvolver 287 obras da liña 1 de investimentos. Para que? Para pavimentacións, para saneamento, para abastecemento, para equipamentos, para dotacións, é dicir, para garantir dereitos e servicios. Tamén co Plan Concellos, ademais destas 287 obras, pois hubo da liña 2 157 actividades socioculturais. Por lo tanto, os concellos poderon desenvolver actividades de todo tipo a través deste plan. E coa liña 3 dese plan creáronse 790 empregos. Quero recordar aquí que Montoro aprobou
cando gobernaba co goberno de Rajoy, aprobou moitas normas para impedir que os concellos poideran ter gasto, polo tanto, poideran facer frente ás necesidades da cidadanía. Aprobou unha lei de racionalización que nunca se cumpriu, porque os concellos e as deputacións seguimos prestando as políticas sociais, tantas outras políticas que aquela lei decía que eran exclusivas das comunidades autónomas. Pero, ademais, tamén aprobou unha norma pola que, cando se amortizaban plazas, por xubilacións ou por calquera outra causa, non se podían repoñer. Eso que significaba? Que os concellos, sobre todo os máis pequenos, pois non podían facer frente a cousas tan importantes como cuidado de parques e xardíns, limpeza, ter servicios técnicos nos concellos para facer frente ás servicios e as demandas que teñen a cidadanía. Por eso, no Plan Concellos, cada ano adicamos recursos para que poidan prestarse ese servicio, se poida contratar persoal para poder garantir que os concellos poden garantizar a vida da xente. Isto é así de claro, non? Por poñerlles algún exemplo. Por exemplo, a estrada. Pois a estrada non hai vía rural ou urbana que non fora financiada pola Deputación de Pontevedra, nin máis nin menos que cerca de 4.400.000 euros. Por poñer un exemplo, verdad? Ou tamén o que ten que ver coa modernización dos equipamentos da recollida de lixo, que a Deputación aportou cerca de 686.000 euros. Si falamos de Lalín, pois a Ronda Norte, 502.000 euros, a pavimentación en diferentes lugares como Alpeiríz, Goiás, Madriñán e outras, con cerca de 429.000 euros, a urbanización da estrada de Rodeiro á Rúa Calzada, 200.000, e así podería seguir con moitas obras. En Silleda, melloras en varias vías rurais que foron, ademais, solicitadas a inversión este ano que ascenden a 605.000 euros, o acondicionamento do Parque das Pedrosas, 200.000, a rede de calor con biomasa, 163.317, e así tamén podería contar con moitas obras, porque as 287 non llas podo contar porque vostedes levantarían e marcharían, estaríamos aquí hasta as 4 da tarde. En Vila de Cruces, mellora de todos os camiños de Vila de Cruces, que ascendeu a 1.027.000 euros, pavimentación rurais que pediron este ano por 471.000, renovación de alumeado, 178.000, construción de pista de pádel, 141.000, e así tamén podería continuar. Rodeiro, mellora de camiños rurais que pediron este ano, que ascenden a cerca de 390.000 euros, ou a urbanización da Praza de Oseira, cerca de 314.000. En Dozón, tamén, mellora de camiños, que tamén é un número moi relevante de camiños, porque ascende a 1.422.000 euros a inversión, ou melloras na casa do Concello tamén, que solicitaron este ano, que ascende a 33.000 euros. En Forcarei, por exemplo, o campo de fútbol de As Maleitas, 265.000 euros, eso solamente en herba sintética, porque tamén a iluminación LED, que superou os 45.000, a urbanización de rúas no núcleo de Outeiro, que pediron este ano, que ascende a 119.000 euros, ou a rehabilitación de vivendas públicas, que ascendeu a 74.000. E repito que podería estar así ata contar as 289 obras. Eu pregunto, coñece alguén, algunha outra administración que teña financiado 289 obras? Pois se alguén a coñece, que o diga e que o conte e que o detalle para que saibamos cantas obras fai cada un, porque como parece ser que hai outra administración autonómica que di que é a que máis inviste, olvidándose que a Deputación de Pontevedra se move nun orzamento de 164 millóns a 167 e a Xunta ten nin máis nin menos que 11.627 millóns de euros, pois claro, a comparación é que non hai comparación posible de que hai unha administración máis inversora en toda esta zona.
Pero non acabou a nosa inversión co Plan Concellos. Tamén aprobamos plan extraordinarios que tamén chegaron a todo este territorio. De feito, 2.457.000 euros para 5 grandes obras. 2 do plan de Porrense e 3 do plan de reequilibrio. O plan de Porrense, recordarán vostedes que era un plan no que nos financiábamos a recuperación do espacio público para a construción de vilas amables, non? De vilas onde haxa espacio para que a xente o poda ocupar, para que se reduza o número de vehículos e para que voltemos a cidadanía, as persoas a ser o primeiro, non? Por certo, que como estou aquí en Silleda, quero decir que é un dos concellos de toda a provincia que está facendo un maior esforzo por recuperar o espacio público e ese é o modelo porque hai que apostar no século XXI. De feito, os Next Generation é unha das grandes liñas que quere desenvolver a Deputación de Pontevedra, leva 6 anos de adianto a calquera outra administración en estas cuestións de recuperación do espacio público. De feito, non hai quen recoñeza esta provincia en somente 6 anos. Pois ben, ese plan de Porrense de recuperación do espacio público, pois financiamos en Silleda a contorna do centro de saúde e de centro de maiores e en Vila de Cruces a contorna do CEI, a gardería e pabillón. En Silleda foron 448.500 euros, en Vila de Cruces casi 436.000. Que ocorre? No plan de Porrense había unhas bases con criterios tamén obxectivos, onde se iban puntuando cada un dos criterios que aparecían e cumpriron Silleda e Vila de Cruces. No plan de reequilibrio, que recordarán vostedes que era para a rehabilitación ou construción de novos equipamentos e dotacións, houbo neste territorio unha inversión de 1.472.500 euros. Silleda, a reforma do campo de fútbol de Bandeira, que con o plan de reequilibrio foron 706.137 euros, aínda que nun plan anterior que fixemos ao principio de todo de chegar, financiáramos a primeira fase, polo tanto, a reforma do campo de fútbol de Bandeira, que superou con moito os cerca de 1.400.000 euros, foi financiado maioritariamente pola Deputación de Pontevedra. Forcarei, co plan de reequilibrio, reformou o albergue para Gimnasio 312.000 euros, e Rodeiro, a mellora do Gimnasio para a adaptación normativa 354.302 euros, que tamén, neste caso, tamén foi con bases, con criterios obxectivos e os concellos que presentaron proxectos que cumprían, pois reciberon este apoio. En infraestructuras, quero recordar que nós temos 1.700 kilómetros de infraestructuras provinciais, o que significa un custe elevadísimo para a Deputación de Pontevedra, e que, ademais, en esta zona de Zatavirós, Terra de Montes, temos 84 estradas provinciais que suman máis de 474 kilómetros. Polo tanto, eso obriga a Deputación a ter grandísimos investimentos, non? De feito, a inversión que temos feito nestos 6 anos está cerca dos 13 millóns de euros, exactamente 12.796.277 euros. Fixemos 35 proxectos en estradas provinciais e, por mencionar algunhas, pois a mellora da mobilidade na estrada provincial Silleda Ponte, 595.000 euros, a mellora da seguridade na estrada provincial Callobre Ponte Ledesma, na estrada, 750.000 euros, a pavimentación na estrada provincial Castro Dozón, 221.435 euros, a pavimentación en Cachafeiro Silleda, 220.051 euros, a pavimentación en Soutolongo do Ade, 171.400 euros, a mellora da mobilidade en Agolada Cruces, 182.032, agora mesmo están xa en trámite pavimentar Couso Barcala na estrada, nin máis nin menos que 821.000 euros, a mellora da mobilidade en Prado, Lalín, 323.691 euros,
Tamén a mellora da mobilidade en Soutelo de Montes, 229.270, ou a mellora da mobilidade na Carisa, en Vila de Cruces, cerca de 100.000 euros. Por que quero nomear isto? Porque vostedes están escoitando, verdad? Que nos facemos en todos os concellos. Non eleximos onde gobernamos nós, en todos os concellos. Goberne quen goberne, non só no plan concellos, non só no plan de Porrense no de reequilibrio, tamén nas infraestructuras provinciais. Por certo, non acontece tampouco na Xunta, que parece que ten preferencia por as estradas autonómicas que pasan por donde goberna o Partido Popular. Pero non soamente é eso, non? Nos en mobilidade temos unha aposta moi clara, de feito somos unha gran referencia a nivel nacional e internacional, e non é unha cuestión de presunción, de verdad, crean o vostedes, pero nos están invitando a todo tipo de congresos, xornadas, a contar o noso proxecto, porque é unha gran referencia, non? Nos temos unha ordenanza, temos un decálogo, agora pusemos en marcha o plan Ágora. Nos financiamos a todos os concellos que se quixeron adherir a todos os plans de mobilidade urbana sostible. Nesta zona solicitaron adherirse e que o financiáramos e teñen plan de mobilidade urbana sostible Lalín, Silleda, Vila de Cruces e Forcarei. Os outros concellos que non o teñen e porque non o solicitaron. Porque é moi importante que a Deputación tivera a extraordinaria idea, de verdade, digo que é extraordinaria, de financiar os plans de mobilidade urbana sostible. Porque para pedir fondos IDAE, se non tes PEMUS, non podes solicitalos. Porque nos Next Generation, se non tes PEMUS, non podes solicitalos. Porque agora, cando se aproben os FEDER 21-27, se non tes PEMUS, non vas a poder solicitar inversións. É unha obriga. Pero tamén para formar parte da senda urbana española, que vai a permitir ter un importante financiación, hai que ter PEMUS. E nos adiantámonos. Para que? Para que os nosos concellos tiveran esa disponibilidade, non? E, polo tanto, quero poñelo en valor. Pero tamén quero poñer en valor o Plan Móvese. O Plan Móvese que permite que haxa reductores físicos de velocidades, badéns, que haxa pasos de peón sobrelevados, que haxa camiños escolares seguros, que tamén os concellos que os solicitan poden formar parte e adherirse. En este caso, soamente o solicitou Silleda, e eu animo a todos os concellos a que se sumen a estos camiños escolares seguros. E claro, pusemos 52 reductores físicos de velocidade, 35 pasos de peóns elevados e estes 4 PEMUNS e un camiño escolar seguro financiado con 25.000 euros para Silleda, porque foi quen o solicitou. E agora tamén este plan que lles falaba agora, que é un plan moi potente, que o que pretende reducir o 50% dos vehículos naquelas zonas que decidan os concellos para, de verdad, avanzar moito na reducción de CO2, na construción, repito, de espacios amables para que as nenas e os nenos podan xogar no espacio público, para que as persoas maiores poidan pasear, poidan sentarse sentíndose seguras, para as persoas con mobilidade, con dificultade de mobilidade, tamén poidan ocupar o espacio público, non? O cambio é trascendental. Pois ben, nós tamén sacamos este proxecto e pedimos aos concellos que quixeran que se adheriran, non? E que íamos a facer 2 liñas de financiación. Unha xa de obras, co compromiso de que esa obra supusera un 50% de reducción de vehículos, por lo tanto, de gañar espacio para as persoas, e outra vía a redacción de proxectos para logo, máis adiante, poder pedir financiación para convertilo en obras. A estrada adheriuse e tivo unha financiación de 100.000 euros para a Praza da Feira e Rúa Ulla, e Silleda e Vila de Cruces tamén se adheriron para redacción de proxectos. Silleda, o centro de Bandeira, e Vila de Cruces, a Rúa Vázquez. 100.000 euros para a estrada, porque para as obras eran 100.000 euros, e para a redacción de proxectos 50.000. Que vai a supoñer isto? No caso de que pediu para redactar proxectos Silleda e Vila de Cruces, que xa van a ter un proxecto que pode salir a licitación tan pronto haxa recursos, sexan da Deputación
ou sexa do Goberno do Estado a través de IDAE ou de os Next Generation, non? E, polo tanto, traballando tamén para que haxa proxectos que poidan ser financiables. Pero non acaba aquí a inversión da Deputación neste todo o territorio. E no resto dos servicios provinciais investimos 10,5 millóns en estes 6 anos. En igualdade, cerca de 435.000 euros que supuseron 414 subvencións para o fomento da igualdade e a loita contra a violencia de xénero, 390 cursos de conectadas, actividades de violencia cero, actividades de cinema e muller, diferentes exposicións que fixemos aquí, como tamén presentación de libros poñendo en valor a figura de mulleres referentes. En cohesión social investimos moitos recursos, aínda que quero repetir que hai unha lei que aprobou Montoro que di que o debería financiar a Xunta de Galicia, pero bueno, quedou ali nun artigo que nunca se cumpriu. Pois ben, en política social temos subvencionado a 39 entidades para proxectos de integración social que ascenderon a 157.000 euros. 11.067 persoas de todo este territorio participaron en programas como Depo Aventura lanzada para nenas nenos, en Ruta coa Depo para todo tipo de persoas mayoritariamente maiores, Depo en Marcha exactamente igual, Depo Termal, tecendo lazos e outras moitas, non? Nin máis nin menos que cerca de 1.900.000 euros en subvención aos concellos de menos de 20.000 habitantes para o funcionamento dos servicios sociais comunitarios que financia a Deputación de Pontevedra. 290.000 euros en axudas de emerxencia social tamén para os de menos de 20.000 euros. Aquí están excluídos tanto en os servicios sociais comunitarios como emerxencia social, la línea Estrada, que teñen máis de 20.000, todos os demais, pois teñen financiación para estas dous políticas imprescindibles. E tamén a teleasistencia que financia a Deputación de Pontevedra. Actualmente prestamos teleasistencia a 102 persoas, todas menos a Estrada Lalín, porque aquí tamén financiamos os concellos de menos de 20.000 habitantes e lle dedicamos cerca de 32.000 euros a este servicio fundamental que supón que as persoas poden apretar un botón que é a súa seguridade, moitas veces incluso a súa vida. En emprego, tamén, ademais do Plan Concellos, todas esas persoas que poden contratar para poder prestar os servicios, xa que non poden contratar porque está prohibida a reposición, pois en emprego fixemos moitas máis cousas, non? Pois, por exemplo, 288 contratos e becas financiadas en concellos a través do Plan de Práctica Laboral, o teu primeiro emprego, Practicum Depo e Depo Integra Xoven, que estes son proxectos que perseguen, no caso de o teu primeiro emprego, o Plan de Práctica Laboral, que se chama agora, e que xente que finaliza a súa carreira universitaria ou finalizan o ciclo superior de FP poida ter un contrato de un ano nos concellos e tamén en empresas que permiten que bueno, eles poidan adquirir a experiencia que logo lles van a pedir en os empregos que vayan a ter, pero tamén prestar servicios nos concellos, non? Que se contrata aquí? Pois se contrata xente para política social, para turismo, para arquitectura, para enxeñería, etcétera, etcétera. Estes 280 contratos dos que estou falando son para concellos, pero tamén este proxecto de o teu primeiro emprego tamén chega ás empresas, non? De feito, hubo 26 empregos en empresas que solicitaron este tipo de contratos en prácticas. E, ademais, pois tamén 144 becas de estudios no estranxeiro para alumnado da formación profesional. Neste caso, ao alumnado que participou nestas becas de estudio no estranxeiro foron da Estrada, de Lalín e de Silleda. E, polo tanto, pois tamén moitos recursos
De feito, quero decirlles que para todos os contratos de práctica laboral e demais ascende a 2 millóns de euros o que temos investido, que se dice moi rápido, pero son moitos recursos. O turismo. Eu creo que a Deputación de Pontevedra é o gran referente da promoción turística desta provincia, non? E que ademais con un cambio moi substancial. Ata fai 6 anos, na provincia de Pontevedra só había sol e playa. O demais non existía. Nos cambiamos radicalmente o modelo. Primeiro, defendemos un turismo sostible. Nos promovemos moitísimo o turismo de interior. É certo que a nosa costa, as nosas rías son un paraíso, pero non é menos certo que o noso interior é tan ou máis paraíso aínda, non? Nos conservamos todavía unha paisaxe, uns bosques, un montes, un entorno rural que conserva os valores medioambientais como en poucos lugares do Estado español. E iso temos que poñelo moi en valor, non? Por eso, nos adicamos máis de 1,5 millón de euros para promocionar un interior competitivo e sostible. De feito, 1,075,000 foi para promover recursos turísticos xenlleiros, non? Que forman parte desta paisaxe, destes valores naturais do noso rural na provincia de Pontevedra, e tamén a financiar a rede de oficinas Inforrías Baixas que están en Silleda e en A Estrada e que nos financiamos e que ademais temos unha rede conxunta de oficinas e, polo tanto, unha imaxe en común, non? De como hai que traballar cara aos visitantes. Pero tamén financiamos a festa do cocido e a rapa das bestas cada ano. Tamén promocionamos a Ruta dos Mosteiros, Carboeiro e Acibeiro, o Pazo de Oca, neste caso no Pazo de Oca dentro da Ruta da Camelia, e tamén todo o que ten que ver con turismo de natureza, co patrimonio natural e a Rede Natura, a Serra do Candán, Sobreiras do Arnego, Fraga de Catasós, e tamén a posta en marcha de recursos moi novidosos, como o gran exitazo que foi a Ruta da Sidra, que ademais tuvo unha gran repercusión nacional, porque saiu na Sexta, en Antena 3, en 4, na televisión española, e que imos a recuperar no 22. Tivemos que parar esta ruta por mor da COVID, pero imos a recuperar porque é moi potente, porque no Jerte presume moito, certamente moi fermoso, non? Pero a nosa Ruta das Maceiras é un atractivo turístico de enorme valor, ademais moi vinculado á elaboración de sidra ecolóxica de altísimo valor engadido. Pero non se queda aí, non? Tamén promocionamos os camiños de Santiago que pasan por esta comarca, o de inverno, a Vía da Prata, e tamén agora a promoción de itinerarios novos, como pode ser a Ruta dos Arrieiros, non? Estas promocións, ademais, as levamos a Fitur, as levamos tamén a Fairway, que, por certo, imos estar presentes tamén este ano, que se recupera do 7 ao 9 de novembro. Pero, ademais, sei que os nosos vídeos, que quero recordar que Fame de Experiencias foi o vídeo máis premiado e todos os vídeos de toda España, 14 premios, entre eles o premio ao mellor vídeo do mundo, onde estaba moi presente esta comarca, porque había costa, pero había interior, e esta comarca particularmente moi presente nese vídeo e moi vinculada ás productoras e aos produtores, non? Incluso con protagonistas deste entorno, non? E tamén triplicamos, dende que chegamos, a promoción online e offline desta comarca. E, ademais, adicamos 315.000 euros para a posta en valor de Castrodeza e o Centro de Xestión Arqueolóxica do Pazo de Liñares, cun convenio moi potente que temos asinado co Incipit CSIC, ao que lle dedicamos moitos recursos, e no 2022 imos aumentar os recursos para poñer en valor, e tamén os 130.000 euros para a posta en valor do Castro Toiriz. Pero non queda isto aquí, porque tamén financiamos todo o que ten que ver co apoio ao sector primario rural, agrogandeiro, con convenios que firmamos con diferentes asociacións do sector primario, que ascende a 663.000 euros, non? Con 48 axudas a cooperativas agrogandeiras destas comarcas. 48 axudas a cooperativas. Tamén quero sinalar que en cultura, pois tamén facemos unha gran inversión,
cerca de 878.000 euros e realizamos 1.229 actividades culturais, porque nos creemos que a cultura hai que democratizala e que non é asumible que solamente este nos concellos de máis de 20.000 habitantes que teñen recursos para poder desenvolvelas. Nos estamos facendo un enorme esforzo para que o teatro, a música, a dinamización lingüística, os festivais audiovisuais, a rehabilitación, a sinalización, as escolas de música, a música tradicional, chegue aos concellos de menos de 20.000. E repito, 1.229 actividades, 870.000 euros. E, por certo, 27 concertos do programa musical, que saben vostedes que é un programa para que os grupos profesionais que fan música en galego pois poidan, normalmente, os concellos deciden que se faga entre maio e decembro, pero, bueno, sobre todo centrado entre maio e setembro, pois que nas festas máis relevantes o musical xoga un papel fundamental con grandes grupos que sería imposible que financiaran os concellos se non fora por ese programa que puso en marcha a Deputación de Pontevedra. En deportes, tamén subvencionamos o deporte nesta zona, cerca de 679.000 euros, 378 subvencións a clubs, ata un máximo de 77 clubs anuais, 15.123 euros en 21 subvencións a deportistas individuais, aos que son de élite, 6 escolas deportivas que financiamos neste territorio e, polo tanto, pois tamén, e o digo con toda claridade, somos a administración que máis investe en deporte, a que máis investe en deporte, porque nós o facemos exclusivamente con fondos propios, e a Xunta de Galicia ten os recursos que lle aporta a banca. Por lo tanto, quen máis investe con fondos propios é a Deputación de Pontevedra. E logo, para ir rematando, poñer en valor tamén que nestes concellos hai administración electrónica porque a financiou a Deputación de Pontevedra. Nestes 6 anos, cando chegamos había unha lei que obrigaba xa a ter administración electrónica, pero os concellos non a tiñan. Por que? Porque non tiñan recursos humanos formados, non tiñan recursos técnicos e porque non tiñan recursos económicos para facelo. Nos o pusemos en marcha e, polo tanto, hoxe todos os concellos, os 9, teñen administración electrónica financiada pola Deputación de Pontevedra, o que permite que se poidan prestar mellores servicios, máis eficaces e máis eficientes, non? Pero non solamente é que financiáramos a implantación, o mantemento, tamén que cada ano se vaya mellorando a prestación dos servicios, senón que formamos a 517 traballadores e traballadoras municipais que non tiñan coñecemento sobre a administración electrónica, non? E, ademais, tamén financiamos outra cuestión que é obligatoria, que é que os concellos teñen que ter un padrón electrónico. Tamén é unha norma legal. Tamén sacamos este proxecto e se adheriron os que quixeron e o fixeron a Estrada, a Golada, Forcarei, Lalín e Silleda. Por lo tanto, tamén estes 5 concellos teñen padrón electrónico porque nós o financiamos dende a Deputación de Pontevedra. Pero, ademais, saben vostedes que nós temos un proxecto que se chama Smart PM, que o que pretende é dar recursos, será instrumentos TIC para que as empresas, as pymes, as emprendedoras e emprendedores, as autónomas e os autónomos teñan eses coñecementos que lle permitan mellorar os seus beneficios e a xestión das súas empresas. Nin máis nin menos que neste territorio temos investido 577.000 euros e asesoramos a 90 empresas. Polo tanto, tamén apoio a mellora da economía, tamén nos adiantamos. Somos a única provincia, a única deputación de toda España que ten un proxecto así, que agora está aliñado cos Next Generation. De feito, somos unha das referencias en boas prácticas, non? De achegar as TICs ás pymes. Tamén durante a COVID, unha vez que os concellos estiveron abandonados totalmente pola Xunta de Galicia, recibiron 0 euros, mentras a Xunta recibiu centos de millóns de euros para
sanidade, para educación, para salvaguardar a saúde da xente, para apoio ás empresas, a hostelería, ao comercio, centos de millóns de euros. A Xunta, todos os recursos que adicou a facer frente ás consecuencias da crise son do Goberno de España, e hai que decirlo claro, aínda que engañan e non o din nunca, non, con esa deslealdade que os caracteriza. O certo é que recibiron centos de millóns de euros. Os concellos, 0 euros, nin un só euro, con fondos propios, e máis a Xunta obrigoulles a que tiveran eles que facer a desinfección, cando non é unha competencia dos concellos, e tamén, como somos o mundo local, a política de proximidade, pois éramos conscientes da situación dramática que vivía a cidadanía, polo tanto, hubo que reforzar a política social. Nos dedicamos o 347.350 euros con un reparto equilibrado aos concellos nesta comarca, 347.350 euros que pois podían adicar a desinfección, a compra de material para facer frente ás necesidades derivadas da COVID, para tamén facilitar a corresponsabilidade nas familias. E, ademais, en marzo suplementamos no Plan Concellos con 1.700.000 euros para financiar axudas extraordinarias directas para que os concellos pois puderan facer frente ás súas necesidades, xa que estaban abandonados pola Xunta, e aínda que non era nosa competencia, pero non sentíamos que non podían estar sós, e o estaban, porque a comunidade autónoma, repito, 0 euros dedicou aos concellos nunha situación tan extraordinaria. Pero tamén neste territorio firmamos diferentes convenios, Semana Verde, 150.000 euros anuais, polo tanto, 1.050.000 euros de achegas da Deputación a Semana Verde. A Fundación Campo Galego temos un convenio anual de 15.000 euros. A Fundación Vento Noso tamén temos un programa de eficiencia enerxética en explotacións agrogandeiras que ascende a 37.200 euros. Con Odega temos 2 proxectos, un de fomento de produción de castaña e outra de variedades autónomas de mazá, que superan os 70.000 euros, e con Maceiras de Tabeirós tamén temos outro convenio que ascende a 31.500 euros. Por lo tanto, tamén apoiamos todo o que ten que ver coa economía desta zona. Finca Mouriscade, 1.504.000 euros durante estes 6 anos. É un cambio transcendental e radical na xestión. De feito, teño que decirlles que imos ter unha próxima reunión. Saben vostedes que creamos 2 instrumentos, unha de relación co sector e outro cos alcaldes de toda a zona, non? Para compartir cal é o modelo que queremos implementar, cales son as inversións, cal é o avance e investigación que queremos facer, e esta mesma semana vai haber unha reunión co sector para contarlle todas as novidades que imos a poñer en marcha, e para a próxima semana cos alcaldes. Serán novidades que permitirán que avancemos en ser unha referencia en Mouriscade en todo o que ten que ver cos traballos que ali se desenvolven de investigación e de análisis. No viveiro de empresas de Lalín, 582.000 euros de financiación para poñelo en marcha e para dinamizalo. Cando chegamos estaba absolutamente sin ideas, con moi pouca capacidade de poder ser unha referencia, e agora realmente pois hai un cambio moi trascendental no que hai que seguir profundizando. E quero determe, me queda nada, en unha cuestión que creo que é de enorme interés, porque o mundo local estamos fartos de a Xunta de Galicia, porque aproban leyes donde temos novas obrigas que significan novos recursos, pero sempre sin aportar máis financiación. Claro, iso é imposible. Este conto non é acaído, claro, verdad? Porque nós temos os recursos que temos. Non temos unha máquina de facer euros, é imposible. Temos os recursos que temos, claro. Se cada vez a Xunta pretende que asumamos máis custes sin achegar recursos, pois algún sitio os temos que quitar, verdad?
É dicir, por tanto, eso significa que cando a Xunta nos obriga a financiar cousas que non nos corresponden, nós as temos que financiar porque hai unha norma que nos obriga, pois resulta que as temos que sacar de algún sitio, non é posible. O de os peces, a multiplicación dos pans e os peces, eso ocurriu unha vez, aparece na Biblia, pero na realidade eso non existe, non? Entón, me quero deter no apoio ás emerxencias. Ben, nós temos financiado cerca de 2.903.000 euros, tanto para o Consorcio Comarcal de Bombeiros, neste caso, nos 6 anos, 2.266.499 euros. Saben vostedes que financiamos o 50% Xunta e Deputación de Pontevedra, e logo, no GES da Estrada, 397.500 euros, e no GES de la LIM, 238.500 euros. Por certo, non lle sorprende a ninguén que os GES estean en concellos que goberna o Partido Popular? Oida, que sempre está todo donde goberna o Partido Popular. Debe ser que non hai máis territorio, verdad? Porque me tería moito sentido que xa que o Consorcio de Bombeiros Comarcal está en Silleda, por certo, moi cerca de la LIN, pois me parece que tería moito máis sentido pois poñer en Agolada ou en Dozón ou un GES, verdad? Sempre a Xunta decide que todos os servicios se colocan donde goberna o Partido Popular. O sinto moitos, que se chama caciquismo, que se chama así. Pero claro, quero contarlles algunhas cousas que me preocupan. Cando eu cheguei a gobernar, cando nós chegamos a gobernar a Deputación de Pontevedra, é dicir, no período de Louzán, os GES se financiaban da seguinte forma: 60% a Xunta, 20% as deputacións e 20% os concellos. Chegámonos a gobernar ao mesmo tempo que chegou. Gobernamos o PSOE co BNG na Coruña, en Lugo e en Ourense. A Xunta decide que hai que cambiar a financiación, como xa non gobernaban eles. E que decidiron? Pois que a Xunta xa non ia financiar 60, senón que ia financiar 52,5, que as deputacións pasábamos de 20 ao 40, é dicir, duplicábamos a inversión, e que os concellos baixaban de o 20% ao 7,5. Que significa eso? A Xunta baixou a súa financiación dos GES 7,5 puntos. A Deputación duplicou de 20 ao 40 e os concellos baixaron 12,5. Entón, que ocorreu? Mentras gobernaba Louzán, en la LIN poñía a Xunta 73.558 euros e Deputación e Concello 25.000. Perdón, estou contando mal, borren eso. Non, si, estou contando ben, perdón. Estou contando ben, sí. É que eu teño cambiado os datos. En la LIN, para que nos aclaremos, eran 125.000 euros o que costaba o GES. A Xunta poñía 74.000 euros e Deputación e Concello 25.000. Que acontece agora cando deixou de gobernar Louzán? Pois ben, ascende o GES de la LIN a 136.000 euros, a Xunta pon 71.000, baixou, a Deputación subiu de 25 a 55.000 e o Concello baixou de 25.000 a 10.000. Esta é a realidade en la LIN. Que aconteceu na Estrada? Cando gobernaba Louzán, o GES costaba 208.000, a Xunta poñía 122.600 e Deputación e Concello en torno aos 42.000 euros. Que ocorre agora? Agora son 227.000, a Xunta baixou de 122.600 a 119, a Deputación pasou de 42.000 a 91.000 e o Concello baixou de 44.000 a 17.000. Polo tanto, o único esforzo a maiores que se fixo nos GES
e da Deputación de Pontevedra. A Xunta rebaixou a súa aportación e os concellos tamén. E claro, quero recordar que Lalín e a Estrada son concellos de máis de 20.000 euros. Perdón, persoas. Polo tanto, non teñen que ser financiados polas deputacións. O di a Constitución Española e o di a Lei de Bases de Réxime Local e todas as normas. E a Xunta agora pretende aumentar o número de persoas que traballan nos GES. E a min me parece estupendo, pero tamén lle digo a Xunta que o financia a Xunta, que volte a aumentar, que recupere aquel 60% de financiación. Porque a Deputación de Pontevedra xa non pode facer máis esforzo. Duplicou. A Xunta, repito, baixou un 7,5, os concellos que teñen máis de 20.000 habitantes, 12,5, e a Deputación duplicou, para que quede claro e a xente saiba quen de verdad fai esforzo, porque recordo, a Xunta cerca de 12.000 millóns de euros de orzamento, a Deputación 164 a 167. Se entende, verdad? A diferencia é evidente, é brutal o esforzo que facemos. Remato con dúas cousas. Tamén financiamos a través de fondos europeos nestes concellos. De feito, cerca de 640.000 euros de fondos europeos FEDER para o cambio de iluminación a LED, iluminación que aforra custes, pero que ademais, sobre todo, pois reduce os danos medioambientais. En Silleda, 86.000 euros, na Golada, 180.000, en Rodeiro, 86.000 euros, en Forcarei, 360.000 euros de inversións FEDER que a Deputación fai as achegas. Saben vostede que normalmente son 80-20, pois a Deputación asume o 20% de estes proxectos, non? Para rematar, investimento de 6 anos por concellos, sin ter en conta todas as cuestións que lle comentei que non teñen que ver con as inversións directas. Inversións directas, sin contar, neste caso, todo o que ten que ver con Finca Mouriscade, Consorcio de Bombeiros, Plan Revitaliza, Patrimonio Histórico-Cultural e Lingua. Sin contar eso, a Estrada, 15,1 millóns de euros de inversións directas, Lalín, 14,7, Silleda, 11,3, Vila de Cruces, 6,2, Agolada, 5,5 millóns, Rodeiro, 5,6, Dozón, 3,8 e Forcarei, 5,9 millóns de euros. E este ano imos a facer un esforzo extraordinario, porque ademais de orzamento que imos aprobar a mediados de novembro, o temos xa rematado e acordado, pechado, vamos a solicitar un crédito para poder facer frente a un proxecto que se chama Reacciona Pontevedra, REACPON, onde os concellos, todos os concellos desta comarca solicitaron proxectos, uns para recuperación do espacio público e outro para equipamentos e dotacións, e vamos a endeudarnos, porque cando chegamos tiñamos 49 millóns de euros de deuda que nos deixou Lozán, estamos en deuda cero, creemos que este é o momento de facer políticas keynesianas, de inversión pública para reactivar a economía. Polo tanto, temos capacidade de endeudamento e imos facer para mellorar os equipamentos e os espacios públicos de toda esta comarca, pero ademais, iso anunciamos, imos a facer un esforzo, porque vamos a facer un plan concellos plurianual. Imos a aumentar de 42,5 millóns o plan concellos o 43, pero ademais imos a permitir que os concellos poidan solicitar tamén os 30 millóns de inversións que do 23, como lles comentaba, o plan concellos ten liña 1, a liña 2 e liña 3. A liña 1 que é de inversión sempre está entre 29 e 30 millóns de euros. Por lo tanto, van a poder usar os 43 millóns do plan Concellos 22 máis os 30
de a liña 1 do 23, 73 millóns de euros. Eso que vai a supoñer? Pois eso vai a supoñer que van a poder aumentar nun 71% as inversións. Cada un dos concellos Estrada, Lalín, Silleda, Cruces Agolada, Rodeiro, Dozón e Forcarei. Vai a ser unha decisión que van a tomar os concellos. Haberá concellos que digan, non, eu quero seguir usando soamente a liña 1 que me corresponde do 22 e, polo tanto, cando chego ao 23 solicitarei ao do 23 e haberá outros que dirán, non, eu quero facer grandes obras e, polo tanto, vou a usar a liña 1 do 22 máis a liña 1 do 23 de inversións. Por lo tanto, un esforzo nos sí como nunca se fixo, porque estes 80.674.620 euros é o maior investimento na comarca e en cada un dos concellos da historia da Deputación de Pontevedra. E eu me remito aos feitos, verdad? Hai que coller os orzamentos que aprobaba Louzán, repito, a maioría a dedo, e os que aproba en lista de deputación dende fai 6 anos, é histórico. E ademais, e tamén remato así, porque é fácil, non? Hai que subirse nun coche e recorrer todos estes concellos. Ir contando cantas vallas se atopan donde pon Deputación de Pontevedra e cantas da Xunta. E é moi fácil, a comparativa. A comparativa. É facilísima. Vostedes verán que non hai cor. É dicir, todos son vallas que pon Deputación de Pontevedra porque realmente é esta administración a que está transformando todo este territorio, non? E eu síntome moi orgullosa. É verdade que hai concellos gobernados polo Partido Popular, non todos. Algúns concellos gobernados polo Partido Popular xa o facía Louzán tamén, que tampouco investía en todos, pero sí que investía nos do PP, pero non todos do PP. Desde logo non investía nos do BNG, gobernados por independentes ou polo PSDG. É certo que hai algúns concellos deste territorio que están sobrefinanciados e iso significa que hai que infrafinanciar ao resto, non? Por parte da Xunta de Galicia. É un modelo antigo contra o que hai que loitar, porque, repito, as administracións públicas temos a obrigade que os recursos cheguen a todos os lugares, porque o que estamos é a xestionar os recursos da xente. Non son nosos, son da xente e deben de voltar a xente, a toda a xente, non solamente a algunha xente onde goberna o Partido Popular. Sei que é moitísima información, pero asegurolles que fixemos un enorme esforzo de resumo, porque nestes 6 anos pois, a inversión foi, a transformación foi total e absoluta. O digo con humildade, pero tamén con orgullo, porque hai moitas horas de traballo de moita xente para conquerir esta grande transformación. Se teñen calquera pregunta, quedo a súa disposición sobre este tema ou calquera outro, claro.